asistir a un vídeo de Ana Varela. Ana Varela, bueno, pues estaré encantada de estar con nos aquí, pero por razóns de saúde se nos non pudo asistir. E ainda así, pois, mandounos un pequeno vídeo onde nos vai a facer reflexionar sobre algunas cuestións. Ana Varela é abogada en exercicio desde o ano 2000 e desde 2013 é secretaria da Asociación Ambiental e Cultural Petón do Lobo e Territorio. Esta asociación, sin ánimo de lucro, é de carácter ambiental e, ainda que ten moita carga de traballo esta asociación, Ana non descuida outras cuestións importantes como o feminismo ou o empoderamento das mulleres. A sede social desta asociación de Petón do Lobo está en Corcoesto, pero que todos coñeceredes porque a localidade de Santiago Mineiro, no municipio de Cabana de Bergantiños, en A Coruña. O seu lema, logo é territorio, entende o cuidado do territorio, dos seus recursos e todos os elementos que o configuran e convírtense no eixo vertebrador da actividade da súa asociación. Así que, bueno, pois vamos a... Cando queiras, pois escoitamos a Ana. Hola, bo día. Son Ana Varela da Asociación Petón do Lobo e, en primer lugar, agradecer ás entidades que organizan este encontro da enerxía eólica en Galicia pois o seu convite. Agradecer tamén, como non podía ser de outra maneira, todo o traballo que está a realizar o compañeiro Bruno e tamén agradecer o traballo que está a realizar Neri Díaz desde a Asociación Ecoloxistas en Acción Galiza Atlántica e Verde. Sinto non poder estar o día de hoxe aí por motivos de saúde e agradezo a oportunidade de poder facervos chegar este vídeo. Vou a falar así por enriba de un par de cousas que me parecen interesantes dentro do Plan Sectorial Eólico de Galicia. Unha das cousas que estamos tan acostumados últimamente é que a escoitar é que, Galicia dispón dun plan sectorial eólico, que é mellor ter unha planificación que non a ter. E, neste sentido, eu quero vos amosar, por exemplo, estas infografías, non sei se as vedes na pantalla de fondo. Isto correspóndese con un tramo da dorsal galega pola zona do centro de Galicia e vedes as poligonais dos parques eólicos que foron diseñadas neste caso polo compañeiro Bruno e vedes a súa disposición, non? Así está a gran parte de Galicia chea de poligonais de parques eólicos. Aquí vemos, por exemplo, como hai parques eólicos xa instalados en funcionamento dentro da Rede Natura. Aquí, por esta zona, está a Serra do Candán. Aquí están instalados o Parque Eólico Mas Galán Campo do Coco, a Meixeiras Testeiros, Outeiro do Coto. Entón, hai unha serie de parques eólicos xa instalados desde hai tempo en Rede Natura e agora estamos a vivir unha avalancha de parques eólicos que recentemente autorizados e que se van a instalar nesa entorna da Rede Natura. Aquí, por exemplo, na imaxe vedes o Parque Eólico Val de Pereira, pegadiño a Serra do Candán, pegadiño a este Mas Galán Campo do Coco, que está, como vos dixen, en Rede Natura, pegado a este Pico Seco, e despois temos tamén este outro daqui, que dentro da súa poligonal pois encerra outras dúas poligonais de outros dous parques eólicos, non? Entón, isto é unha imaxe, non se ve así moi clara porque forma parte dun informe técnico, pero así está máis ou menos todo o que é a dorsal galega, non? Ao redor da Rede Natura pois apenas quedan espacios libres, non? Entón, isto a min pareceme de suma gravidade, non? Porque realmente toda Galicia, incluídas as zonas
de alto valor ecolóxico pois están a ser pasto das eólicas, non? Entón, aquí vemos toda unha serie de poligonais. Entón, eu quero recordar a definición de poligonal que dá o artigo 2.6 da Lei de Desarrollo Eólico de Galicia, a Lei 8/2009 de 22 de decembro, que define a poligonal de delimitación dun parque eólico como área efectivamente afectada pola instalación dun parque eólico determinada no seu proxecto de execución. Entón, é a poligonal esa superficie afectada polo parque eólico e que ven determinada no proxecto de execución, que xa sabedes que o proxecto de execución, xunto coa demais documentación, é a que se somete a exposición ao público. O proxecto de execución moitas veces sufre modificacións posteriores á declaración de impacto ambiental. Ahora, sabedes que durante a tramitación ambiental dos proxectos se van facendo modificacións a raíz dos informes sectoriais. Entón, a veces modificanse as posicións dos aeroxeradores, dos vieiros, das gabias de cableado e, con posterioridade, o que fan é modificar o proxecto de execución. Entón, unha das deficiencias que estamos a topar agora que estamos encaminhadas xa ao contencioso administrativo, non? Con un número importante de proxectos, pois unha das deficiencias que se atopan nas declaracións de impacto ambiental é a falla de avaliación dos impactos acumulados e sinérxicos das superficies das poligonais afectadas polos proxectos eólicos, non? Entón, deberase avaliar o impacto sobre o medio ambiente que resulta dese impacto incremental consecuencia de agregar novos parques eólicos aos xa instalados. Desde o noso punto de vista, vulnérase nunha mancha de proxectos pois o artigo 35 da Lei de Avaliación de Impacto Ambiental, da Lei 31/2013, ao prescindirse ou minimizarse, máis ben minimizarse, a avaliación de impactos sinérxicos e acumulados da totalidade das infraestructuras previstas na área de afección dos proxectos. A parte de outros defectos que pode haber, como a división artificiosa ou fragmentada, pois este é un dos que con máis frecuencia se atopa ese déficit de avaliación dos impactos, sobre todo os impactos acumulados, non? Dese impacto que se vai acumulando nunha zona xeográfica onde se acumulan tantos ou onde se implantan tantos proxectos eólicos. Quixera resaltar tamén outra deficiencia que estamos apreciando e é a infracción dos artigos 38 e 39 do decreto 37/2014 27 de marzo, que é o decreto que regula o Plan Director da Rede Natura 2000, os artigos 38 e 39. Isto é moi importante, sobre todo, claro, cando estamos falando deste tipo de proxectos, non? Cando estamos falando deste tipo de proxectos que se ubican todos ao redor da Rede Natura, hai que ter en conta que o Plan Director da Rede Natura tamén establece uns obxectivos de calidade paisaxística non só para o espacio da Rede Natura, sino tamén para en torno desta. Entón, no artigo 39 deste Plan Director da Rede Natura, un dos obxectivos que se indican é manter en estado de conservación favorable os tipos de paisaxes existentes no espacio natural, mitigar aqueles elementos artificiais que a nivel estrutural e funcional actúan como barreiras e fortalecer a conservación daqueles de carácter natural ou semi-natural, non? E para iso fala de que se procurará evitar a introducción no medio natural de calquer elemento artificial que limite o campo visual ou rompa a armonía da paisaxe. Sabedes que por a súa propia funcionalidade os parques suelen poñerse en zonas altas entre os 600 e os 900 metros ou incluso máis, porque na zona de a liña pois alcanzan máis colócanse altitudes que superan os 1092 metros, non? Incluso. E despois hai que ter en conta incluso a altura, non? Do propio aeroxerador. Entón, colócanse en zonas de alta visibilidade na entorna da Rede Natura. Entón, este Plan Director da Rede Natura fala precisamente
de evitar a introdución no medio natural de calquer elemento artificial que limite o campo visual ou rompa a armonía da paisaxe. E tamén di que o impacto paisaxístico debe ser tido especialmente en conta nos proxectos das infraestructuras lineais e nas actuacións realizadas en áreas de alta visibilidade. Entón, compre recordar estes artigos 38 e 39 do Plan Director da Rede Natura. Entón, tamén hai que ter en conta tamén xa o elevado número de instalacións eólicas xa existentes en torno dos proxectos eólicos. A execución dun proxecto eólico así á beira da Rede Natura, pensade aquí en Valdepereira, que está xusto pegado, a poligonal está pegada á Rede Natura, Serra do Candán, pois eso deteriora a calidade paisaxística, a armonía visual da entorna xeográfica de afección. Existe un elevado grau de saturación de aeroxeradores incrementa o seu impacto sobre o medio e non se xustifica a necesidade de instalar máis infraestructuras nesta zona eólica, nesta área xeográfica. Isto é evidente, instalar máis infraestructuras nesta área xeográfica pois é un pouco tamén exagerado, non? Entón, aquí vemos varias zonas de Galicia, sobre todo relacionado coa dorsal galega, que é un enchente de parques eólicos. Para que vos fagades unha idea, pois na zona da instalación dos parques eólicos Valdepereira, Pico Seco e estes que acabamos de ver, contabilízanse 25 parques eólicos e 313 aeroxeradores, non? Despois, claro, atopámonos cos típicos casos de fragmentación, división artificiosa, estes xa son habituais últimamente. Despois hai que ter en conta tamén a Lei 5/2019 do Patrimonio Natural e da Biodiversidade de Galicia en relación ás especies catalogadas como vulnerables e en peligro de extinción. Hai que ter en conta o artigo 88. O artigo 88 desta Lei 5/2019 de Patrimonio Natural de Galicia fala da protección xenérica que teñen todas as especies, vale? Todas as especies gozan dunha protección xenérica. E isto é moi importante, porque non por estar catalogadas, pois unhas especies van a ser menos importantes que outras, vale? Entón, establecese unha protección xenérica no artigo 88, pero tamén hai que ter en conta o que nos di o artigo 95 deste mesmo texto legal en relación ás especies protegidas e catalogadas en perigo de extinción. E cito textualmente no artigo 95.5 que di que a realización ou execución de calquer plan, programa ou proxecto que pode afectar ou non, basta con que haxa posibilidade de que afecte, aínda que non haxa unha afección real, basta coa posibilidade. As especies incluídas nos anexos 2 e 4 da Lei 42/2007 que fosen catalogadas como en perigo de extinción, entón ese proxecto poderase levar a cabo cando, en ausencia de outras alternativas, concorran causas relacionadas coa saúde humana e a seguridade pública, as relativas a consecuencias positivas de primordial importancia para o medio ambiente ou outras razóns imperiosas de interese público de primeira orde. Este artigo cobra especial relevancia naquelas zonas fora da Rede Natura nas que existen especies en perigo de extinción, sea a águia real, que, por exemplo, habemos na zona, por exemplo, de utiliza a zona de campeo do Alto do Montouto e Fontefría, nos montes de Covelo e da Cañiza. A águia real está presente ali, utiliza esa zona, aínda que non é a zona propia da especie, pero sí campea por ali. Entón, non se poderían instalar parques eólicos como o Alto do Montouto, o Alto da Telleira, ou o que está agora a exposición pública, o Crecente. Non se poderían instalar porque as promotoras non xustifican que realmente prevalezca o interés do parque eólico sobre a protección e a preservación de especies catalogadas en perigo de extinción. Entón, ter en conta moi en conta este artigo 95, vale? Desta lei de Galicia, a Lei de Patrimonio Natural e da Biodiversidade de Galicia. Cumpre ter en conta tamén
algo moi importante que é o carácter sensible a nivel medioambiental das áreas xeográficas nas que se prevén implantar estes proxectos. Neste caso tamén é necesario botar man da Directiva 2014/52 da Unión Europea, que modifica a Directiva 2011/92, relativa á avaliación das repercusións de determinados proxectos públicos e privados sobre o medio ambiente. Hai que ter en conta que esta directiva contempla un apartado relativo á avaliación das repercusións de determinados proxectos en áreas medioambientalmente sensibles. E para apreciar esa sensibilidade, pois refírese, por exemplo, a que nesa zona xeográfica existan humedais, existan zonas ribeiregas, existan zonas de montaña, zonas costeiras ou medio mariño, áreas de gran densidade demográfica, paisaxes e lugares de significación histórica, cultural ou arqueolóxica. Entón, agora que estamos precisamente traballando nun informe sobre o proxecto eólico Alto do Montouto, pois chama a atención que é unha zona de campeo de auga real, é unha zona chea de humidais, é unha zona con uns tremedais bastante importantes, e chama a atención que se queiran instalar ali eólicos, non? Entón, según esta directiva non se poderían instalar, non se está a ter en conta a sensibilidade ambiental do territorio xeográfico no que se prevé a execución deses proxectos. Entón, hai que ter en conta tamén que os humedais, aínda que non estén inventariados, si están protexidos e así o recoñece a Declaración Ambiental Estratéxica do Plan Hidrolóxico Galicia Costa, que di que todas aqueles humedais, e o concepto de humedal hai que entendelo nun sentido amplio, non son só os humedais propiamente ditos, como estamos acostumbrados, sino tamén todo o que é brañas, brañóns, regueiras, barrancos, corgas, lagas, laguiñas, lagoas, todo este tipo de humedais están protegidos. O espírito da Estrategia de Planificación Hidrolóxica que acabo de citar é establecer medidas para outras zonas húmidas, incluso aquelas que non aparecen nos inventarios coa finalidade de protexelas e así anticipar a protección destes espacios. Aí incluiríanse tamén as vaguadas, os portos, portiños, brañas, brañóns, corgas, todas as paraxes ribeiregas, as veigas ou chairas de inundación dos leitos fluviais, etc. Entón, penso que hai, tendo en conta as características de Galicia, penso que hai instrumentos suficientes como para defender o territorio desta invasión eólica. Agora só falta poñerlle o clariño aos magistrados, ás persoas que exercen as súas funcións no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, non? E que o vexan como vía normativa e como vemos nós, non? Está claro que se minimizan os impactos ambientais dos proxectos, incúmplese o artigo 35 da Lei 21/2013, a avaliación ambiental en relación co seu anexo 6. Hai que ter en conta tamén que hai que ter en conta a fertilidade dos chans, hai que ter en conta tamén que o chan é un recurso finito, limitado, non renovable, e que as impresionantes remocións de terra, non, que como puidemos ver no Monte Acibal, non, pois afectan a fertilidade da terra, dos chans, eliminan o humus, e ese é un recurso finito, é un recurso non renovable. Entón, tarda séculos en recuperarse. O paradigma das enerxías supostamente renovables é precisamente que non o son, tanto como parece. No presente caso, centos de hectáreas de chan fértil van a ser eliminadas, non, para instalar infraestructuras de proxectos eólicos. Eu tamén quero apelar a algo moi importante, e é que aqueles proxectos eólicos nos que os concellos, os alcaldes, as alcaldesas, pois se opoñen e traballan activamente para impedilos, pois eses proxectos non van adiante. Un concello, un alcalde, unha alcaldesa, se non quere, e se a veciñanza lle pide que se opoñan a un proxecto, pois ese parque non se acaba instalando. Teñen autonomía local, é moi importante, teñen a capacidade para opoñerse a eses proxectos. A Lei 39 do 2015, Lei 39/2015, de 1 de outubro,
que regula o procedimento administrativo común, no artigo 22 establece a posibilidade de que un concello, un alcalde ou unha alcaldesa requira a Xunta de Galicia, requira ao conselleiro ou consellera de Industria para que anule ou revise unha autorización dun parque eólico que considera que é ilegal. Un simple requerimento para que revise, para que desde a Xunta se revise ou anule unha autorización dun parque eólico que consideran que é ilegal, é suficiente xa para suspender o outorgamento das licencias de obra. E isto é moi importante que a cidadanía, eu sempre insisto na importancia da cidadanía activa, esa valentía que é necesario ter para defender o territorio, para defenderse frente ao xodía dos predadores, non? Como decimos nós, a veces lemos proxectos que máis ben parecen estar pensados ou diseñados por persoas que parece que padecen certas psicopatías, porque non nos cabe na cabeza, son antinaturales, van en contra do dereito natural totalmente, parecennos inverosímiles, increíbles. Entón, como sempre digo eu, cando algo nos parece increíble ou que non ten pés nin cabeza, o máis probable é que haxa varias ilegalidades. Entón, o que se precisa neste país é valentía. Valentía para parar esta xente, para parar os predadores, para parar esta ousadía da depredación que está sendo cada vez peor, e os concellos teñen da súa parte a lei para parar todos estes proxectos, non? Entón, nas mans deles está facer ese requerimento á Xunta de Galicia para que anulen ou revisen esa autorización que consideran que é ilegal, esa autorización do parque eólico que consideran que é ilegal. Quero agradecer o traballo especial, xa o agradecín ao principio, volver a reiterar o noso agradecemento ao traballo de Bruno, reiterar o noso agradecemento ao traballo de Neri e o noso agradecemento á bióloga de Ecoloxistas en Acción Galicia, pois que apoia Ecoloxistas en Acción Galiza Atlántica e Verde, apoia pois todo este inmenso traballo que se está a facer desde as dúas asociacións, tanto desde Ecoloxistas en Acción Galiza como desde Petón do Lobo, frente a esta invasión eólica. Quedan moitas cousas no tinteiro, eu lamento non poder estar hoxe aí, poderíase entrar en moitas máis cousas, como a vulneración do convenio de Aros, a falla do trámite de audiencia que debera darse ás persoas interesadas na tramitación dos procedementos e que tampouco se está a dar. Bo día.